Contamos todas e unha programación cultural coa que área de benestar social, educación e política de igualdade de xénero quere contribuir a sensibilizar contra a violencia de xénero entre mozos e mozas. A compañía Tropa de Trapo vota man de técnicas do teatro social para concienciar a mocidade contra o sexismo. Trátase dun programa que buscará concienciar a mozos e a mozas contra a violencia de xénero para contribuir a unha sociedade máis igualitaria. Consideran que esta é unha idade especial a caída para intervir a proposta de teatro participativo nunha fórmula que ten moi bons resultados a hora de concienciar a mocidade. Así o destacou Ángela Franco, a responsable de área de Benestar Social, Educación e Políticas de Igualdade de Xénero. As datas de execución tiveron lugar no día de hoxe no IES Lamas de Castelo en Carnota, tamén terán lugar o día 14 de marzo no IES Plurilingüe Fonte Rerís en Muros e o 8 de abril no IES Feliz Murial en Rianxo.